A crise provocada polo COVID-19 non impide a celebración das misas, pero as cerimonias teñen que adaptarse ás medidas sanitarias establecidas polo Goberno central. Para conmemorar as festas de Santa Rita, as Madres Agustinas do convento de Vista Alegre levarán a cabo un protocolo de seguridade comenzando coa limitación do aforo. A medida que van chegando, llevamos a repartir un ticket de entrada para cada unha das misas que hai, consecutivamente. É dicir, a xente chega, por poñer un exemplo, que a primeira hora haya 200 personas. Como a capacidade de 61, as primeiras 61 entran na iglesia, as seguintes 61 lle damos un ticket para que veñan a misa de 8, e se hai outras 61 para a misa de 9, e así sucesivamente. As Madres Agustinas tomarán outras medidas como a obrigatoriedade das máscaras ou a prohibición de levar agasallos á Virxe. Ademais, o sacerdote entregará a Eucaristía respetando o distanciamento social. E para guardar a distancia se chegou a un acordo co sacerdote que sería o largo do brazo do sacerdote máis o largo do brazo do filigres, de tal forma que se depositaría cada partícula na man do filigres e recollería. E aí mantendríamos casi os 2 metros, non? Celebraránse un total de 11 misas, unha por hora dende as 7 ás 13 horas e dende as 17 ás 20 horas. A das 9, a das 12 e a das 20 horas serán televisadas polo canal Rías Baixas para todas aquelas persoas que non poidan asistir ás cerimonias. Para mí un orgullo, porque foi algo novedoso que apareceu así un día á tarde e dicir, oye, pois a posibilidade de transmitir, falei co señor alcalde, desde o principio dixo, veña, fala con o canal, a ver que necesidades necesitan as monxas, puxo toda a disposición para as monxas do convento. Dende a organización sinalan a importancia de asistir con máscaras, xa que non deixarán entrar a ninguén que non a leve. Outra das novidades é que se suspende a procesión. Será unha celebración de Santa Rita diferente, pero iso non impedirá poder chegar a toda a freguesía.